As baixas temperaturas non asustaron os alumnos de Guntín que na mañá do martes andiveron polas zonas altas da Serra do Faro. A triste imaxe que deixaron os lumes forestais e os resultados das técnicas levadas a cabo para a recuperación do solo foron a materia de estudo in situ pro alumnado. Foi dentro do proxecto Plantando Cara ao Lume. O proxecto Plantando Cara ao Lume nace na Universidade de Santiago de Compostela dentro do Departamento de Bioloxía e Xeoloxía do Campus Terra. Ahora mesmo intervimos varios sectores que son o de educación, o de forestal e periodismo. Entre todos o que facemos é participar neste proxecto de aprendizaxe e servizo no que levamos á práctica todos os coñecementos que adquirimos nos másteres e nas carreiras. Ahora mesmo estamos no Monte Faro e fixemos a visita cas escolas e a nosa labor e o noso obxectivo é sensibilizar e concienciar a todos os colectivos no cuidado do medio ambiente. Os estudantes e investigadores da USC estiveron previamente sobre o terreo e esta é a primeira vez que achegaban os destinatarios da súa acción, os colexios, a coñecer de preto os devastadores efectos do lume. Nos gusta esta zona porque é un monte que ten moita chicha, ten moito traballo, ten zonas que non están queimadas, zonas que sí que están queimadas e podemos explicarlle a todo o mundo cuáles son as consecuencias, que tipo de severidades hai e parecenos moi bo terreo para traballar. Eles o que buscan é as severidades do incendio, para comprobar. Eso quer dicir o grado de afectación que ten o chan. Aquí hai todas, hai desde unha moi baixa a unha altísima, por eso se acabou derivando no elimulching. Entonces, como está todo moi fácil de ver, o personal de aquí, todos son amabilidades, están contentos con nós e por eso veñen aquí. Porque teñen todo o que se pode facer nos estudios que les fan, está aquí. Viñeronnos explicar como podíamos axudar a rexenerar os montes, sempre pedíndolle axuda aos brigadistas ou aos axentes forestais. Que vos explicaron así concretamente? Que vistes hoxe? Pois vimos como se facía toda a función dos montes. Vistes algo dun incendio tamén, non? Sí. Parar a erosión. Que exemplos vos puxeron? Algúnha técnica así nova, extraña, que non coñecíades? Poñer palla sobre o incendio, así evitaría máis o fume. Impresionouvos o que vedes así? Sí, realmente, porque a erosión é moi alta e é moi difícil que poidan volver medrar plantas, e neses casos, por exemplo, está toda a roca e non vai poder medrar nada. Parece, bueno, que é un territorio morto, non? Sí. Isto de velo in situ realmente axúdavos a comprender a perigosidade dos incendios e a importancia de evitalos? Sí, porque realmente ves o que pasa, ves como queda todo e é triste porque en moitos casos vai tardar 100 ou 200 anos en poder recuperarse como queremos ver a Galicia verde outra vez. Como se poden evitar os lumes forestais? Primeiro, informando a xente sobre as súas causas, a súa precaución, como evitalos, pero eu creo que sempre vai haber algunha xente que tende a eso e que é imposible erradicalos, pero intentando concienciar a xente de que non plante lume é mellor. A mañá comenzaba ben cedo no Centro Escolar de Guntín cunha charla e a presentación dun vídeo dos traballos realizados. De xeito posterior á recente vaga de lumes, esta parte do traballo e facer de guías polo Monte Faro correspondeulle aos axentes forestais do distrito. O que buscamos con isto é a concienciación da xente. Hai que empezar cos máis pequenos porque depende diles. Só hai a concienciación dos pequenos e o cambio de políticas medioambientais, non hai nada que facer. E esta xente ven aquí porque están moi de acordo con nós, nos damos todas as facilidades posibles, é unha cousa que é unha das nosas funcións, entón estamos loitando por iso e para que facer máis actividades. Ahora veo o colexio este de Guntín, vamos a intentar que veñan os de Chantada e a parte deses, esta é unha campaña que se fai a nivel Xunta de Galicia. Todo o que podamos traer nós para esta zona, vamos a intentar poder facer aquí porque tamén así de paso que veñen, ven o noso coño de Chantada e aproveitese unha vez que veñen aquí.
A parte destas historias que isto vaise, normalmente o que facemos é unha presentación dun vídeo que hai que dar gracias a Segundo Navaza porque as imaxes dese vídeo de concienciación son del, unhas nosas, pero o 90% do vídeo é del, e consiste na presentación do vídeo e depois unha salida ao campo.